Que tal, como estades, queridiños? Espero que ben e non estedes demasiado agobiado. Pensabades que non iades a ter un dictado, non? Pois sí, e vamos a facer desta maneira, vale? Con este rotulador medio rosa, medio que, eu vou a indicar o pulso de negras, vale? Así. E con este rotulador verde vou a marcar as fórmulas rítmicas que xa sabemos. Non vou a meter ninguna fórmula rítmica extraña, de acordo? Entonces, o primeiro que vou a facer é, espero que teñades todo a man, bolígrafo ou lápiz, mellor, e unha libreta pautada. O primeiro que vou a facer é marcar o compás que é, vale? Así que, escoitade ben. Fixadevos nas acentuacións, vale? É moi fácil. Bien. E agora vou a tocalo, vou a facelo enteiro, para que saibades o número de compases que van neste dictado, vale? A ver se me saben. Vou a marcar solo con este a acentuación da primeira negra de cada compás, para que vos resulte aínda máis doado. Vai! Fácil, non? Vamos, está tirado, tirado. Pensade en que o máis simple normalmente suele ser o que é, ¿sí? Non vos compliquedes a vida. E agora vos vou a facer enteiro, xa con todo habido por haber, espero non equivocarme, así que estade atentiños. Vai! Volo fago unha segunda vez, aínda que podedes dar para atrás o vídeo todas as veces que queirades. Vai! Bueno, este é o dictado desta semana. A próxima semana haberá máis. Cuidadevos moitísimo e vos mando dende aquí un besazo enorme.